Pois hoxe estou daquela maneira con Queiro. E non é Laura desta vez. Igual un pouco sí, pero ten e non ten que ver con ela. Eu non che teño a culpa de nada, meu. Ninguén escolle as cousas das que se preocupa e das que non. Contoche. Outro día foi o cumpleanos de Antón, o de Loli. Montou unha festa e Laura tamén estaba ali. Eu a vin e achegueime para falar con ela. Pero quería facer as cousas ben, con Queiro. Ti xa sabes como son. Son unha persoa alegre, quero estar de bo humor e contaxarlle carallada a xente. O caso é que cando ti crees que te levas ben cunha muller, achegaste a saudala, con toda a túa ilusión, mírate e déixate para ir con vai ti saber quen. E ti quedas aí, co sorriso tráxico. Lembraste do sorriso tráxico con Queiro? Que noxo. Eu xa sabes, Alvariño, que só leo os teus libros. Pero xurocho, o día que alguén escriba o manual para comprender o sexo feminino, lereimo, analizareino e irei a todas as reunións que poida do círculo de lectores. Eu creo que lle molestou algo do que lle dixe. Pero mírame, meu. Ti ben sabes que non teño maldade ninguna. E ademais, ninguén é perfecto, non? Sobre todo cando se trata de aprender a tratar as mulleres. Dende aquel día non paro de facerme preguntas. Ando tolo con Queiro. Estaría mellor se houbera calado. Non. Pero eu xa non sei que pensar. A vida é unha autopista con millóns de desvíos. E só tes unha oportunidade para elexir. E vas escarallado, socio. Estás a elexir un camiño sen saber onde carallo queres ir. Envéxote, meu, sentado aquí no teu banco, desfrutando da tarde, sen preocupacións, mirando ao frente, solemne, despreocupado. Quen me dera un pouco disto aquí. Caes na conta de que según que decisións tomemos, a túa vida cambia de rumbo. Nunca coñeceremos as alternativas. Ti mírame, Cunqueiro, estou aquí falando contigo. Podería ser de outro sitio, ou elexir outra cousa que facer en vez de botar aquí a tarde. Esta conversa nunca tería existido. Que tamén va por ti, Ti escolliches o de ser escritor. Víchelo o teu talento, o que carallo fora que vires, pero a xente apreciábate por iso. E que queres que che diga, meu? Non te vexo no Depor marcando goles. Atopáchelo o teu camiño, bailaches coa continxencia e fuches un home de proveito. Pero eu que? Como carallo sei eu se estou facendo as cousas ben? Como sei que non me estou equivocando? Non importa, Cunqueiro. De que carallo vale pensar niso? Ao final somos o que decidimos ser, e calqueira decisión é boa porque é a túa. Só hai un camiño, e os desvíos nunca os coñeceremos, porque senón sairíamos do camiño. Non importa o puido ser, porque nunca será. Ben pensado, a continxencia non ten puto sentido. Va, menos troula, meu, rock and roll for the rock and rollers. Estou aquí intentando fazer unha cousa, que dor de cabeza. Seriedade bravo. Escrito e dirixido por Álvaro Tortallada. Guapo non é, pero ten un pedazo. É de Madrid, para que aprenda, Feijóo. Operador de cámara, Miguel Pintor e Pedro Vigier. Temos dous, xa parece isto física ou química. A montaxe corre a cargo de Jorge Boquete, un amigo, un irmán. Imaxe e postproducción, o meu compadre Alberto Alonso. Ese sí que dá caña, meu. Tanta caña como Familia Camaño, co seu temazo Perdoa. Que queres gastar pista? Aí o tes! Perdoa! E ollo, que chegan os tambores de guerra. Os Voodoo Creatives están aquí.